señores, son as 5:59, son as 6 da tarde. Seguramente está a xente na casa dicindo que faz cañotas a esta hora aí. Que faz? Que faz? Bueno, pues porque me pediron que fora antes o programa. Cheguei aquí e dixo unha xefa, hai que ir ás 6. Eu, se a xefa quer que me paga de que hai que ir ás 6, eu ás 6 estou como un clavo aquí facendo a voltas co prato da Televisión de Galicia. Por favor, como sempre, seguídenos en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e hoxe con dúas persoas que son realmente maravillosas. Cambio de cámara en 3, 2, 1, ¡ja! Aí está. Hoxe recibimos un fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. Vale, que pasou? La Merche, que fixo un saltito aí moi simpático. Como foi? Ti fixo? Saltaxe así... Non sei o que Sí, fixe. moi simpática. Que vos parece isto de ir ás 6 da tarde? Pues estamos un pouco perdidos a este horario. Ostras, eu cheguei aquí e todo o mundo... Te chegaches a hora de siempre. No, Sí, mentira. Bueno, cinco mentira. minutos máis tarde. Eres un mentiroso. No, de eso nada. Eu cheguei aquí e eu sí que estaba perdido. Porque eu enredaba a falar con todo o mundo, porque o meu reloj biolóxico pensaba que iba ás 7. Claro. Indo atrás a manta do sofá. Exacto. Posta. Oye, sabedes o do concurso gastronómico, non? Fotográfico gastronómico. Sí, guai, Temos semana un pasada. concurso fotográfico gastronómico, Merchi Rodal atende, porque a xente da casa pode enviar as fotografías das mellores receitas que fai esta semana, durante o Nadal. Enviades, por favor, porque o luns, é dicir, en 3 días, o luns vamos... Veredicto. Luns. Podo acabar? No, bueno, era por meter unha cuña. Vale. Pois o luns... Veredicto. Exactamente. Con Xulio Mato e con quen este aquí, que supoño será Begoña, pero decidirán todos os cociñeiros e cociñeiras do Voltas co Prato. A mellor fotografía... Temos un grupo de WhatsApp, entón... Vamos poñer un Votamos, enquise no votamos. grupo. Claro. Vota a foto máis Claro. bonita. Vai funcionar así. Se o facemos sempre así. Non será a primeira vez que o facemos así. Pero foi así xa, da última Claro que vez. claro. Home, E como ti vai a ser eso, non? Estaría, non está no grupo. Eu non voto porque non son cociñeiro. Non voto. Non está no grupo. Pois igual non estou no grupo, pode ser. Vale, veña. Imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Maruxa de Noia. Hola, son Maruxa, son de Noia. O que máis me gusta no mundo é o chocolate, encantan os doces de Nadal. Bueno, a verdade é que eu non sei cociñar nada, entón encantaríame que estes increíbles cociñeiros pois me ensenasen novas formas de facer o turrón. Estou desexando probar o que ides facer. Así que tamén aproveito para mandar un saúdo á miña familia, á xente do equipo e ás miñas amigas de Noia. Ai, un aplauso para Maruxa de Noia. Moi ben. Pois, hoxe Maruxa pedíanos turrón. Claro, nós estamos moi acostumados a ir ao súper e coller o turrón. Meter o turrón na cesta e marchar sin pagar. Non, é pagar o turrón e leválo para a casa. Pero, Xulio, vamos cociñar, vamos facer, non, turrón. Vamos a facer turrón. Ostras. E además eu alegrome moitísimo que Maruxa tole polo chocolate. Por qué? Porque, para que o entendas, eu vou facer en estas navidades... ¿Cómo? Espera, desde o principio. Turrón de chocolate. En estas navidades, turrón de... Ese é o que vamos a facer. Macho, Ese é o que vamos a facer. Mira. Acabasme de fastidiar a xogada que tiña pensado co compañero. Xa estaba Claro. Bueno, pues hai que Vámonos a facer outra vez. A ver. En estas navidades, turrón de chocolate. En estas navidades, turrón de su... Bien, Muy bien. ves? Perfecto, Sin decir pues a marca. vamos a hacer ese. Mira, polo prezo de 3 tabletas, Perfecto. que son uns 15 euros, Vale. vamos a hacer 3 tabletas. Ostras, son carismas, Vamos a hacer 3 tabletas, pero cada tableta equivale por case 3 das outras. En peso. 230 gramos, estas van pesar 600 gramos. Entón vamos ter 3 veces máis turrón. Que queres dicir que... Polo mismo prezo, facéndonos, vamos ter 3 veces máis turrón. No, queres dicir que ti és máis económico que a marca esa. E ainda por riba sabemos o que comemos, porque vemos, Bueno, vemos todos os ingredientes. Tú ves ti na fábrica de chocolate, ni para saber. No, pero digo os ingredientes, mona. Vale. Porque teñen letra pequena, pero teño gafas. Vale. Entón, turrón de chocolate. Moi ben. E vamos, agora, como esa marca coñecida fai unhas versións tamén con galletas destas que teñen chocolate por dentro e das que teñen chocolate por fora, vale, pois vamos facer as 3 versións. Das galletas, dis das galletas As galletas que non son republicanas e as galletas estas que son ao revés. As galletas que son as do fillo do rei. As galletas do fillo de rei. E as galletas estas, as galletas duque. O duque. Vale. Estas son moreo, estas son duque. Moreo. Que me estou liando. Vale, é xa que me está. están dicindo, dando un Xa montón de está. información e non dou... É que é pola hora, te morí en la. Vale. Bueno, pues eso.
as tres variantes. Super doado. A ver se me dá tempo con toda esta tontería que estamos facendo ahora, a ver se me dá tempo. Pois ben, Xulio Mato vai facer turrón de marca e Merchi Rodal. Eu vou facer turrón de xema togarada. Togada. Togada. É unha receta francesa. Por qué? Vou facer turrón de xema tostada con laranxa confeitada. A ver, turrón de xema torrada Con laranxa confeitada. con laranxa confeitada. Vale. E Perdón. chocolate tamén, que lle gusta moito a Maruxa. Agora que me acordei. Chocolate tamén. Perdón á xente da casa, Sí, sí. porque sí que evidentemente temos jet lag televisivo agora mesmo, así que, señoras, señores, cociñamos turrón, no voltas co prato, marchamos con Merchi. Bueno, vou facer laranxa confeitada. Mira unha cousa, esta é unha receita para facer esta fin de semana. Vale, para o luns, para o concurso Para o fotográfico concurso, gastronómico. pues, o concurso do luns é unha receita perfecta. Vale. Porque é sinxela, porque temos así un agasallo para unha casa que vamos a comer ou a cear, xa temos un regaliño para levar. E con esta laranxa queda... Ti és espectacular. moi de levar así agasallos cando vas a unha casa, levar pois un pastel. Ti te imaginas que non leve pastel cando Ya. vou a cear ou a comer en unha casa? No, o que me estou cuestionando é porque non te invitei nunca á miña casa, sabes? Porque se me vas traer un pastel ou Home, tal... claro, senón que vou levar. Pois eso, isto é un agasallo espectacular, sinxelo de facer, non Vale. tarda nada. En 15 minutiños imos ter aquí uns turróns, que despois teñen que estar un pouco na neveira, sí, pero 15 minutos de tempo de feitura. Moi ben. Voulle recordar á xente da casa que nos chame, vale? O 664-483-409, teléfono a voltas co prato, como todas as tardes, chamádenos, por favor, porque queremos falar con vos. Pois, ademais, podemos falar sobre os turróns. Sí, claro. Pues claro, hai tantos tipos de turróns, tantos sabores, tantas formas de facelo que nós queremos saber cal é o que máis vos gusta. E, ademais, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión. Das dos turróns. Televisión do turrón, rima e todo. Dos turróns. Mira, ademais, sabes unha cousa? Que estas receitas son ideais para levantarse do sofá, porque está moi ben que esteades aí mirando as receitas, Sí. apuntando e tal. Pero si vos levantades do sofá despois de ter a receita anotada, facedes os turróns e os levades cando vayades a comer por aí, ou os cometes na casa, disfrutades moito máis Que do bonito. programa. Podedes gañar un que vamos a regalar. libro do Voltas co Un libro Prato. da Voltas co Prato. Que mellor. Que mellor, Estás un pouco entusiasmada hoxe, non? No. A ver. Bueno. No, gustoume que dixo. Podedes levar cando vayades comer por aí. Sería bonito chegar ao restaurante e dicir, no, o turrón xa o traio eu. O turrón xa... Non pasa nada, non pasa nada. Xa o fixen eu. Ai, Merchi. Bueno, o turrón de xema normalmente non leva laranxa confeitada, pero este é un toquiño diferente que lle queda moi, moi ben. A min gustame, además, cando así con feitas cousiñas quedan moi Imos facer saborosos, bastante porque despois queda na neveira e dura un montón de tempo. Vale. Imos poñerlle un pouquiño da laranxa confeitada por dentro do turrón. e despois outro pouco, esas rodas bonitas enchoupadas en chocolate Que rico. para adornar. Teño así, véñeme pensamentos. Sí, así. déxete un pouco. Voute deixar... Vou facer un almibre e marcha. Vou marchar con Xulio Mato, deixamos aquí facendo o almibre a Merchi. Os seus pensamentos. Imos con Xulio. Temos os mesmos pensamentos. Choco. Bueno, mira, moi doado. Mitade de chocolate branco, aquí temos medio kilo de cada, vale? Vale. O sea, aquí, Chocolate con leite. En total, chocolate con leite e chocolate dixen blanco, perdón. Sí. Chocolate con leite e chocolate negro, Vale. do 70 e pico por cen. A partir de aí para arriba, Que vale? rico, Entón, temos aí 250 o sea, 250 en total. A ver, estou dicindo mal. 250 de cada. Vale. E aquí 250 de cada. Vale. Vale, para non liarme cos. Vale. Podes coller Que son unha- dúas tabletas de cada. Pero si che como un... Xa non sai, xa non sai. xa non vai sair. Vou probar, por si acaso. Veña. Mira, mentras eu fago o seguinte, ti rómpeme eses trociños. Así xa os temos, porque vámonos facer en dúas tandadas. Mira, este xa o temos con manteiga, con está aí nos printes. 140 gramos de manteiga para cada tandada, vale? Mira, mira como vai fundindo xa. Aí vai.
Sabes a que soa? A qué? Mira, mira. A cando lle parte o pescozo á jaliña. Soa un pouco así. Estamos en horario infantil. Eres muy desagradable, cañotas. Estamos ca Navidad. Bueno, mente, Por iso, porque o polo... temos aquí as galletas Duque O polo, e pavo, todo. e as galletas Moreo. Entón, O capón. o que vamos a facer é picalas, vale? Vamos a coller as Moreo. As moreo. Mira, Buah. picámola tamén en trozos, o sea, non queremos polvo, queremos que se vexan, que aparezcan Vale. os trozos. Entón, o que vamos a facer o básico e un de cada, entón, o que vamos a facer é botarlle na base, antes de botar o chocolate, un pouquiño de cada unha destas. En cada un o seu. Está moi guai esta receta, Esta receita está me gustando, Moi guai. Mira, o que facemos é collemos unhas poucas destas e botámolas xa no seu. E o resto vámoslo guardar para despois. Para o... Claro, para meter dentro do turrón. Ostras, esta receita Parece está me petróleo, gustando moito, Parece petróleo, Esta receita, mi má, si valera como o E petróleo. con estas igual. Bueno, pues non sei a canto está o kilo de petróleo, pero estas son carochas, É verdad. Por eso lle botamos poucas. E agora estás utilizando as Duque. As Duque. As fillo do rei. As Duque, eso é. As fillo do rei. Así. É que me gustou o nome, Moreo e Duque. Bueno, así o mismo, vamos botar unhas pouquiñas na base. E o outro vai ser de E chocolate outro é normal. o básico, non? claro, Vale. outro é o básico. Vamos facer chamar a convidada de hoxe. Todas as versións. Todas as versións. Vamos chamar a convidada de hoxe porque xa que lle gustaba tanto o turrón, hoxe temos para dar a tomar. Que pase, por favor, Maruxa de Noia, un aplauso para ela. Hola, Maruxa, ven por aquí. Arrímate, por favor, aquí adiante. ¿Cómo estás? Mira. Moi ben. Ben. Sí. Maruxa, Mira canto chocolate, Maru. claro, Que ben. pedías turrón, eres moi chocolateira. Sí, a mí gustame moito. Sí. É o que máis me gusta. Pero eres de negro, con leite, No, branco. con leite. A mí, Vale, vale, negro non. Bueno, non moito. Pois Xulio meteulle negro. Bueno, Sí, pero tamén mira, está hai ben. máis con leite. Hai moi Vale, máis meteche e manteiga, que eso tamén suaviza, non, Xulio? Claro. Mira, o sea, metemos o toque lácteo que non ten o leite, metemos o ca manteiga. Pois veña, contalle a Bueno, Maruxa que turrón de vas a facer. chocolate, Maruxa. Turrón Vale. de chocolate. Deste famoso que vai con arroz inflado, que temos aí o arroz inflado tamén. Entón vamos ter o normal, o de Podes moreo, decir- o de moreo. No, vamos a cantar. En estas navidades, turrón de chocolate. En estas navidades, turrón des... Eso. Pois ese. Vamos a facer ese, pero vamos a facer caseiro. Moito máis económico e moito máis rico, xa, esperemos. Esperemos. Eu non vou cuestionar nada teu. No, non cuestiones nada, por si acaso. Entón, mira, vamos derretendo o chocolate aquí con manteiga. E cando teñamos, vamos botar a primeira base. Temos as dúas variantes que fai esa casa, facémosle tamén Esa casa, con estas día. galletas. E as de... Sí, porque vamos fusilar a receta. Acabamos co imperio. Vale. Acabamos co imperio de... O imperio de ese. Carai, isto queima, Perfecto. Entón, por unha parte vamos ter as que levan galleta moreo. Galleta moreo e as outras as galleta duque e arroz. Duque. Vale. Vale. Arroz van levar todas, Vale. Vas botar o arroz inflado a Sí, todos. porque por eso vamos a facer en dúas veces. Unha vez que vai ir co chocolate liso, e na segunda tandada que derritamos vamos mesturar ese arroz inflado para que teña esa textura que Oh, que todos rico coñecemos. está, ese momento, Eso é moi rico, Uf. Sí, sí. Maruxa, que... Que che parece? A mí é que esas galletas Duque, como dixetes ti, Sí. a mí esas son as miñas favoritas do mundo. Sí? Sí. As do fillo do rei. Son as do fillo do rei. Buah, pues entonces, Eu- mira, ese vamos a cargar, ben. Ese vamos a Cárgale cargar. aí que tes aí... Sí. Tes aí o Aí vai ducado todo. inteiro. Eu ceno moito a leite con esas galletas. Sí? Moi Sí. ben. Sí, porque Mira, además que máis está me bueno porque gusta. se pon blandinha a galleta e chocolate se Exacto, duro. exacto. ¿Verdad? Eu tamén tomo desas. Mira, tens algo en común, as galletas Un día Duque. vamos a facer. Pois molaba facelas un día no programa. Sí, sí. Non estaría mal. Bueno, de momento ves a receita ben, non? Sí. Calquera dos tres turróns pasan o teu corte. Sí, a verdade que sí. Perfecto, pois vamos ver o de Merche Rodal. Por favor. Hola, Maruxa. Hola, que tal? A ver. Eu estou facendo un turrón de xema tostada Ai. con laranxa confeitada. Ña. Non é de chocolate, para por de despois vai levar un toquiño de chocolate con esa laranxa. Laranxa mollada en chocolate que vai ir por riba adornando o turrón. Vale. A ver, a laranxa co chocolate está moi ben, Sí, a mí gustame tamén. Non é o meu favorito, pero tamén me gusta. É que Tamén me gusta. se cho vin na cara cando miraches pa aí, Sí. miraches pa aí se che vin na cara que... É un turrón tamén moi rico, sabes? O de chocolate é espectacular. Pero estas son outras opcións. A ver, sí. Iba a dicir algo, xa non me acordo.
No, a min gustame moito como estás asumindo xa a derrota por si acaso. Porque xe dixeches, bueno, son outras opcións, nunca hai que variar ás veces na vida, non? Os gustos. Claro, sobre gustos non hai nada escrito, Merchi. Dillo, Maruxa, dille, Maruxa. Hai que probar, investigar. Investigar. O padal é así. Temos aquí 6 xemas, cun pouquiño de canela e reladura de laranxa. E coas 6 claras, por exemplo, poderíamos facer unha bica branca ou uns amendoados ou montar un merengue para decorar un pastel, por exemplo. Deixámolos aí para utilizar no outro momento. Pero iso é para outra receita, é para apartar, non? E agora temos que ver se isto chega máis ou menos a unha temperatura de sobre 110 grados. Vamos así. E faso de... E ben, enfriou xa. Ah. Punto de hebra. Mira, aí está a hebra. Mira. Aí está a hebra. Non se vía ben, pero bueno, Xusto, está aquí, a aí hebra está aí. está aí. A ver se podemos ver. A hebra. Son esas burbulliñas grandes Mira a hebra, vela, ahora están a vendo, mira. Mira a hebra. que non se miren os dedos manchados de laranxa. Mirade se gastamos cartos en cámara que se ve iso, Mirade se gastamos. Para que a xente despois pense que... E agora, con cuidadiño, hai que ir botándolle o xarope sobre... Porque se non pode che callar, non? Claro, e porquiño a pouco, en fío, e remexendo continuamente. Queres que che axude? Collín o truco, mira, vou ben. Tes moita estabilidade no brazo, tes un manguito rotador moi traballado, Non é broma. Non é broma. Teno traballado. Moi ben, E aí vamos, despois únicamente é mesturar coa améndoa, e xa temos o turrón listo, Maruxa, agora é o momento no que che pregunto cal das dúas levarías panoia antes de sentarte. Entón, vale, vouche preguntar, sei a túa resposta, pero vouche preguntar. Cal das dúas levarías panoia, Maruxa? A ver, teñen moi boa pinta os dous turrones, pero a min, como xa dixen, o que máis me gusta é o de galleta. Pero porque ten máis chocolate, ten máis galleta, a mí é o que máis me gusta. O sea, eres larpeira eslambona de verdade. Sí. Non destes de, sí, gustame moito a sobremesa, despois non leva nada de azúcar. No. Eu son capaz de comer unha tableta de chocolate ao día, si pudese facer eso. En serio? Sí, eu son capaz, sí, non teño ningún problema. Bueno, pois é a convidada perfecta da Volta Esco Prato. Vouche pedir que vais á zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Vale, gracias. Un aplauso para Maruxa, que está con nós con a Volta Esco Prato, a Televisión de Galicia. E seguimos para premio. Eu non podo estar máis contento, espero que vos tamén, porque hoxe toca cociñar turrón. Porque o turrón é un invento delicioso. Gústanos o de amêndoa, de chocolate, de xema, de abelás. Depende da zona, históricamente, a receita era dunha ou doutra cousa. Se había moitas abelás, pois turrón de abelás. Pois se había amendoeiras, turrón de amendoas. Piñeiros, turrón de piñóns. Pero no século XIX pasou algo importantísimo. Inventouse o turrón brando, o de Xixona, que agora ten indicación xeográfica protexida e non falta en ningunha casa, xa o sabedes. Agora hai moitas invencións, que se amorodo, que se coco, pistacho, arroz con leite, pero ese xa é outro conto que vai nos gustos de cada quen. Hoxe, o que queremos é animarvos a facelo na casa. Xa nos contaredes, como sempre, que tal vos queda en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir porque temos ese concurso fotográfico gastronómico. E agora marchamos con Xulio Mato. Ostras, Mira que maravilla, xa botamos a primeira capa, ves? E agora o que facemos é integramos cada galleta na primeira capa e despois vámonos cubrir. Guau. É que... Vale, mira, da primeira tandada sobrou un poquinho de chocolate, vale? Entón ese chocolate o que facemos é quentamos unha poquinha nata, vale? Moi poquinha, están aí as cantidades, se che sobra. O chocolate xa ten manteiga na mestura, vale? Entón, quentamos unha poquinha nata, integramos todo, deixamos que arrefríe e temos unha base perfecta para facer unhas trufiñas, que xa estamos aquí, a ver se nos dá tempo de facelas despois, vale? Isto é simplemente o que nos sobrou daqui, mira como está, unha poquinha nata, e despois boleamos, pasámoslas por cacao e temos unhas trufas estupendas tamén, e temos xa dúas sobremesas dunha. Vas facer unha segunda receita. Se dá tempo, se me dá tempo. Bueno, unha cuarta receita, en realidad. Bueno, sí, Como estás, Eu son máis productivo a 6 que a 7. Polo que parece, sí. Polo que vexo, sí. Bueno, entón, mira, mesturamos isto todo ben, xa temos aquí, non llevamos botar todo, pero bueno, normalmente isto ven nunhas bolsiñas, entón, para esta tandada de turrós, pois un tercio da bolsa, máis ou menos. A bolsa é grande, dese arroz inflado. Bueno, pero hai que meterlle bastante, que aquí hai material, Sí, sí. Que hai material que encher. Guau. Entón, mira, ves, estamos, unha vez que derrotamos o chocolate, vamos a mesturar eso, e completamos.
teño que dicir que entendo a Maruxa, porque o chocolate máis visto así derretido. Eule, como Ule, verdad. Esto podemos aromatizar co que queramos, para rapaces nada, pero tamén Pode botar un chorriño. podemos botar un chorriño. Moi interesante. Bueno, imos coa pregunta de concurso. Veña, para a xente que está na casa, por 50 euros, de que é o turrón que está facendo Xulio Mato? Chocolate. Con arroz inflado, Con... galletas... Claro, se queredes levar os 50 euros de verdad, chocolate con arroz inflado. e galletas. E galletas, e se nombrades todas as galletas, vamos. Si din galleta Duque e galleta Moreo, entón xa sería espectacular. Pois xa sería unha pasada. Mira, Turrón de chocolate con galletas e arroz inflado. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 euros en xogo. E seguimos con... Mira, Xulio Mato. ahora vamos poñer aquí, vamos secar un poquinho o cu. Para non queimarte Para tampouco. que non nos... No, para que non queime, para que non lle caia auga. Ollo. Mira, e agora que facemos é aquí, vamos volcar parte do arroz. Mira que non teño comido bolsas desas Sí, verdad? Como Buah. se foran pipas. antes de ir ao cole. Antes de ir ao cole, isto é o que desayunabas ti? Por épocas, Sí, sí, ou sopas. Entón, mira, vamos integrando pan e todas leite. a facer... Que facemos con isto? Unha Gama. amalgama. Moi ben. Entón, se te fijas nas tabletas industriais, temos unha parte que é máis lisa e a parte baixa é a que ten... a que concentra todo o arroz. Oh, entón, mira. agora, aí vamos. Vamos a repartir. Estou empezando a... A hiperventilar. Sí. Estás ben? Animalá. No, Ah, que che Non estou pasa? ben. Que che pasa? non estou ben. Tes unha chis? No, non teño un chis. Entón, que tes? Estou-me namorando da túa receita. Ah, eso gusta, me ves? Sí. Se ao final eres un romántico. Entón, agora, isto que vamos a facer Pero é moi no final. estiralo ben, estiramos ben con a que axuda ben. da culler. Que bonito. Pois mentre tira Xulio Mato, seguimos con Merche Rodal a ver como vai ela co seu turrón de xema torrado. Temos as laranxas Wow. confeitadas. Están aí escurrindo un pouquiño. Deberían estar un par de oriñas para que escurran ben para despois meter no chocolate. Non temos tempo, non pasa nada. Imos Van facer- así. Van así. Estas vamos a poñerllas por dentro. Non ten por que levar o turrón de xema, non ten por que levar a laranxa, pero A ti gustache? moito. Pois xa está. Moito. Pois ti aquí eres a creadora. Así que... Picamos. E aquí o único que temos era esas xemas batidas coa canela, co reladura de laranxa, despois que lle botamos o xarope, e agora o medio kilo de amêndoa e a laranxa confeitada. E agora valo mesturar todo. E agora vou no mesturar todo. Ostras. E vou facer unha masiña. E iso que vai ser... Vai ser turrón, o xa turrón tal cal. Sí, despois o único que temos que facer é poñerlle azúcar por riba para torrar un pouco esa xema. Bueno. Turrón de xema. E queda ben empaquetado eso despois. Sí, quer dicir, mira, non- mira que temos aquí. Sí, mira, moi chulo, Tetra Brix, Ah, para reutilizar. para reutilizar. Cartón de poñemos- leite, non é? O O sí, de- son o os de- cartóns de leite. O de leite, sí, mira, de leite. Partido de pola bebida metade, vegetal. esa nos sirve para 2 turróns. Ah, Así quedan máis bonitiños. Esto podemos traballarlo incluso coas mans, eh? reciclas ti máis que Xulio, hoxe. Sí, porque o de Xulio son de forno destes... Non? Sí, o de Bueno, Xulio podría ser neses tamén, sabes? Sempre hai que buscarlle un pero a miña receta. Que non macho. estou buscando Eu un non sei perto, como estou fas. dicindo que reciclou máis a la catina, máis. Bueno, reciclou un cartón de leite. Eu reciclei Bueno. o chocolate que me sobrou. Vale, Reciclamos visto así todos ten algo. razón. Visto así ten razón. Nada, temos aquí. Ai, que Facemos rico. unha boliña, partimos pola metade, xa temos, mira. Isto simplemente, Ostras, é amendo. curioso porque, claro, eu pensei que ibas a utilizar algo para que se fixera compacto, pero en realidad son só as xemas ou... Nada, as Nada. xemas que realmente están Sí. cocidas, cando lle botas ese xarope tan quente, faz que a xema coza. Entón, isto ahora, partimos máis ou menos pola metade e vamos poñendo xa aí no turrón. Aí, estás nun sitio perfecto para que se vexa. Poñémoslle un peso, pechamos, poñemos un peso e poden estar así un día para que quede esa forma bonita Para de que quede turrón. prensado, non? Claro, quede bonito prensado. Compacto, claro. Sí, este é outro. Aínda así, eu Dime. tencho que dicir que... claro, é que si Por ahora Maruxa é moi larpeira, Sí, Maruxa é moi de chocolate, eso é así. eso é así. Non hai nada, non hai volta que darlle. Non pasa nada.
Podería ser de xema tostada. Entón, Vela. pois gustaríalle máis este. Non pasa nada. Ten que haber gustos pa todo. Moi ben, Merche, moi ben. Non moi ben di Pero porque tanto de cara. Onte fixemos mazapán e polvorón e a convidada non lle gustaba o mazapán e tocoume a min. Claro. Eso pasa, como Eso é a pasa. vida. Claro, É a eu vida. alegro-me moito porque normalmente pásame a min. Bueno, por unha vez que non lle pase tamén. Non pasa nada. Claro. Bueno, vou lavar as mans, vou poñelo ben e enséñoche, vale? Perfecto, pues veña. Con Xulio Mato, a ver como vai. Que creo que está facendo as súas trufas xa. Súas trufas. Mira, as trufas, As trufas xulísticas. faltalle un pelín de frío, pero vamos a dar feito igual, vale? É importante para estas cousas usar guantes, porque senón podemos nos poñer feitos unhos... Claro, porque ao usar tamén Claro, cos vas guantes, esquentando un o pouco, guante non? tamén lle damos menos calor, Pero bueno, ainda así, sabes o bo? Que van a estar super tierniñas. Eso sí. Entón, moi ben. Pasámolas por cacao. Outra vez, mira, onte chamaronme de Melide. E E agora de Arzúa. Home, de Arzúa. É para compensar. Espera. Espera. Que Mau ao- di... No, eu non podo, que poñas tú. Mau ao corazón. Marisa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? De maravilla, sentada no sofá mirándovos. Ves? Ves? A xente de Arzúa é xente con criterio. Non lle fixo caso a Merchi de Con levantarse, estilo. facer a No, receta. moi ben. A ver, contame, non sei que che parecen as recetas que estamos facendo. Ben, pero que a mí o chocolate tampouco me... Menos mal que estar na casa no sofá. Si, non confadreme. Vale, ti eres máis de xema, entón. Tampouco, é que eu de dulces... Non. Pues, Que, a ver, que, Marisa, que ben, no. que ben Arzúa, No, moi ben, además, notouse hasta o desprecio, verdad? Fixo ela, Sí, digo. notouse, moi Bueno, ben. non tanto, E agora di, é que a mí nos programas de cociña... No, moi ben. Bueno, pois para ti temos que facer algo máis salgado. Entón tens que vir ao programa un día que fagamos unha Claro. receita salgada. A mí me gusta salado. Ves? A mí non me gusta o dulce. Ves? Por entón teremos que facer un día unha receita salgada. Claro. Sí, cando queiras, Claro, Marisa. Ti cando queiras ben que apañamos de alguma maneira. Eu teño un libro, xa estou intentando facer cousas que tedes vos no libro. Ah, sí? Moi ben. E que tal? Sí. De momento salenche. Bueno, así, hacemos así. Hai que ir probando. Isto No, é ensayo e salen ben, erro, no, ensayo e erro, salen ensayo e ben. erro. Hai que ir probando. Veña, por 50 euros, dime de que é o turrón que fai hoxe Xulio Mato. Pois mira, é turrón de chocolate con arroz inflado e galletas Moreo e Duque. Vale, moi ben. E máis despois hai trufas. Moi ben, mas despois as trufas, dixo. Mas despois as trufas, que Moi ben, maravilla, va. Marisa. Ves como, de onde é? Claro. Home, Claro. en Arzúa, por cada tonto ten que haber unha lista. Va. No. No, é broma. É broma que estudiou, Non te preocupes, Marisa, que o tonto non dixo por ti, dixo por mí. No, por supuesto. Por supuesto. Pero tampouco no. No. No, é broma que nós queremos moi tamén. Sí. Dicimos Sí. con cariño e amor. Se non nos metemos un co outro, botanos. Claro, ben, ahora xa hasta nos obrigan, xa nos Sí. din, hai que chuzarse entre vos, axi, xa. Ahora xa hasta polo WhatsApp nos falamos mal. Xa sei que vos queredes moito e xa vos vi na entrega do libro, na firma Na do presentación. libro. Sí, levamos, a verdad que sí. Moi A ben, verdad que sí. a verdade que sí. Mandamos un bico moi grande, parabéns polos 50 euros, a ver se nos vemos na Igualmente festa pa sobre todos. Nadal. Vale. Igualmente para todos. E atenta, Marisa, que van os ingredientes das trufas. Un Mira. bico. Vale, veña. Un bico. Un besiño. Chao. Chao. A ver, tes un Mira, minuto para mí, para veña. esta cantidade, vale? Que mira, que non salen moitas trufas, pero bueno, tamén Ah, no. as trufas é un produto que é caro se compras feito. Entón, Claro. 100 gramos de chocolate negro. Como era? 20 ou 30 de... mira, están aí. 20 de manteiga e 30 de nata. Dame. Vale? Entón, o que nos sobrou, pesamos, son uns 120 gramos. Quentamos 30 gramos de nata só, 30 mililitros de nata, e tan pronto quenta, sacamos, mesturamos todo, deixamos a refriar, e quedanos esta textura. Ideal, deixala un par de horas na nevera. Esta botou unha hora, e como ves, queda un poquinho máis, queda un poquinho blanda de máis. O turrón, ideal, como fixen eu, de onte pa hoxe. Vale. Dun día para outro. Entón, temos eso así, e o de onte... E queda... E o de onte témolo aquí. Ajá. E o de onte témolo aquí, nos mesmos moldes, e o que facemos é, mira, para desmoldalo. E quédanos... Buah. Perfecto. Perfecto. Tachán, Tachán, por favor. Tachán, para Xulio Mato. Claro, eu non quería facer trampa para que se vira para explicarlo todo ben. Bueno, pero fixéchelo paso a paso moi ben. E agora vou facer uns paquetiños, mentras. Perfecto. Vale. Vou un momento con Merche porque non sei que... Ama directora, non sei que está facendo Merche. Algo está facendo Merche, vamos. Cando está en silencio, Algo está malo. prendendo lume. Estou queimando facendo a xema torrada.
Poñemos un poquinho de azúcar por riba. Sigue. Azúcar. Mira como collo con listiño. Un camión de turrón, hoxe non voltas co prato. Vale, vale rematar así, non? Sí, bueno, non, teño aí, mira, rodas tes de aí? laranxa, unhas púsenas simplemente con azúcar, outras con chocolate. Perfecto, pois veña, marchamos co público da Voltas co Prato, imos con Maruxa, de Noia. Vou eu, Maruxa, vou eu. Inde te deixo descansar un pouco máis. Pero gustoume a túa disposición, a levantarte. Bueno. Ai, vai chegar o momento, de verdade, vai chegar o momento no que tens que escoller. E claro, non sei como te ves despois de como foron as receitas, si crees que pode haber remontada a Xema. É que vin agora o de Merchi, a verdad que tiña moi boa pinta, Ti crees? As dous teñen moi boa pinta. Xulio. Teñen moi boa pinta, pero é que... O chocolate podeche, non? Bueno, non sei, haberá que ver, pero teñen moi boa pinta... Vamos facer unha cousa. Os dous. Vamos facer unha cousa. Vamos pedir ao público que vote a ver se isto é un patrón que a todo o mundo lle gusta máis o chocolate ou non. Veremos. O público que levanta a mão... Bueno, señora, tranquila, non se bote xa... Veña, que levanta a mão quen pensa que o chocolate de Xulio e de Xulio van a ser os máis ricos. Que levanta a mão. Bueno, é moito chocolateira e chocolateira. E quen cree que a Xema de Merchi Rodal vai estar máis rica? Que levanta a mão. Aquí, bueno, este dai, mira este é o listo, este é o listo, moi ben. Pois veña, vamos con Xulio Mato, Veña, dámoslle un aplauso que está con nós con a Voltas co Prato. Ven de Noia, aí desela, porfa. Bueno, mira. Aquí está ben, aquí. Bueno, isto xa é A ver, un enredar. Mira, quites aí xa un trociño de cada un, mira, o da galleta do Duque, o da galleta Moreo e o normal, Como dan o pego. Sí, sí. Entón, Xulio, hagamos moi isto, ben, o que dixo Merchi, isto vas a tomar un café a casa de un amigo e voulle levar un paquetiño. Este paquetiño. E isto vanche que vas a preguntar onde o compraches, Claro. Visto así, vanche dir, No, ostras, onde o vanche dicir, compraches? ostras, pero isto é dunha pastelería de Sí, moito dunha nivel. boa, De moito nivel. Dunha boa. E repito, 1,8 kg, que son estas, Sí. son escasos 15 euros. Pois vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, artista crack. E imos con Merchi Rodal, por favor. Mira. Puxenlle un poquinho de rodas de laranxa, as con chocolate, as outras, e agora cortamos un poquinho para A probar. ver si te convence, así era. Puxo chocolate, a ver si te convence. Laranxa, chocolate, a ver. A ver. Ai, Ui, cadeu o chocolate. Aí. mira, quedou bastante... O sea, quedou moi distinto do que eu esperaba, a verdad. Sí. Non sei como estará despois de sabor, pero probarémolo. Un Habrá que aplauso probar. tamén para Merchi Rodal. E agora, Maruxa, a túa zona de probado aí, na cabeceira da mesa. Mi máquina. Tira adiante, tira. A Bueno. cabeceira. Aí á dereita. Aí na cabeceira. Como nas casas aquí, sabes? Ti eres a que preside. Así Mi que... má, que honor. Home, este programa Sí, é así, aquí- a honra do mellor ou da mellor que é que está aquí hoxe. E vas probar os dous turróns. Vale. Bueno, é o teu momento. A ver que che parece, Manu. Buah, que bonito che quedou, Sí, sí, a verdad que- Quedouche moi bonito, moi bonito. Veña, eu mentras tanto vou Parece facer... moito máis caro, verdad? Parece moito máis caro. Vou facer a pregunta de concurso para a xente que está na casa de que é o turrón que fai Merchi Rodal no día de hoxe. De que é? De xema torrada con Xa está, laranxa xa está, xa confeitada. está. De xema torrada. Xa está. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños de que é o turrón que fai Merchi. De xema torrada. Moi ben, 50 euros cando queiras. Maruxa, podes probar os dous. Vale. Bota ao pois, monte, Maruxa. Veña, vou empezar... Co que por queres, aquí, camao, polo pois de- está. Veña. Está me dando un pouco de Ten super boa pinta, Bueno, Sí. Que sorte teña, verdad? sí, que... tens moita sorte, Tens moita O sorte. mellor día. Vamos a mugardos. Mónica, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben. Que, Aquí mirándoos. eres de turrón de 12, tío, ou non? Sí. Máis de chocolate que de xema, verdad? Es- Pero de xema tamén está moi bon. Outra máis de chocolate, outra máis de chocolate. Bueno, por veña, por 50 Somos euriños... legión. Somos unha lexión, eu tamén son de chocolate. De que é o turrón que fai Merchi? De xema torrada con laranxa confitada. Mira, perfecto! Perfecto! Moi ben. Pois, Mónica, mandámosche un bico enormísimo, vale?
Moitas gracias. Veña. Encantada de saludarvos. Chao, chao, gracias por participar no programa e por vernos, un bico grande. E temos aquí a Maruxa, estamos todos pendentes, mirando a Maruxa que veu de Noia, probar absolutamente todo. Xa probaches todo? Quédame o normal. Ah, vale. Vale, estás Dou yo facendo un normal. empacho de chocolate. Sí, bueno, sí, o sea, sí. Estaba... Sí, podes Estamos facer, facendo oco. podes facer como a xente que bebe, sabes, esas cousas, ti vai Nada, probar. probo ahora normal. Pois vamos alá. Maruxa de Noia, despois de probar as dúas receitas, quen gaña... Ui, que momento este, miradlle a cara, Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, pois están os dous moi bons, a verdad. Pero, buah, é que... Boa, que... A verdad é que o de Merche gustoume moitísimo máis do que pensaba. Está Pero... genial, pero que a min o de galleta Duque... Oh, entón... Xulio Gato, volta! Señoras, marchamos. Non se olviden que agora volvo quen anda aí, Hoxe temos outra vez quen anda aí, así que queden con nós, queden na Galega. Un bico grande. Mua, chao.